nosa argallada de hoxe é un rinrán de noz. Que ferramentas imos precisar? Unha navalla, unha lima redonda e un arame con mango para traballar mellor e con menos esforzo. Lembrade que cando usedes as ferramentas debedes facelo baixo a supervisión dunha persoa adulta. E estes son os materiais que imos usar. 2 noces, que sexan o máis bonitas, grandes e iguais que poidades atopar. Moito melloras do país, que non fenden facilmente. Un pau dunha estela de madeira duns 8 centímetros. E que non teña corazón porque rompe con gran facilidade. É aconsellable o pau de salgueiro, sanguiño ou abeleira, porque son doados de traballar coa navalla. Un pau pequeniño duns 3 centímetros e un cordel duns 60 centímetros, fino e resistente. É moi axeitado o de coser as redes. A partir dunha esteliña duns 3 centímetros de diámetro, fendémola longitudinalmente en 4 partes, e dunha delas sacamos un pauciño de 8 centímetros de longo e redondeámola o mellor que poidamos coa navalla. Deste xeito xa temos preparado o eixe do rinrán. Podemos aproveitar agora tamén para modelar o pauciño pequeno de 3 centímetros e facémoslle un rebaixe no centro. Collemos unha das noces e na parte central da barriga facémoslle un burato tradeando coa punta da navalla ata que lle entre o pau moi axustado. Introducímoslle o pau no centro, de xeito que quede ben equilibrado o conxunto. Collemos a outra noz e facémoslle un burato en cada parte da barriga, sempre moi ben centrados, e que entre o pau ben folgado para que xire libremente. Logo facémoslle un buratiño centrado e xusto por riba do rebordo da barriga. Despois baleiramos a noz cun arame, introducíndollo polo burato e escarbellando ata que non lle quede nada de carne dentro. Realizado isto, na noz dos 3 buratos, e para simplificar o proceso de montaxe, metemos a punta do fío polo burato pequeno e sacámolo polo grande, situado na mesma metade, a de arriba. Botamos man agora da noz empatada co eixe, e no rebaixe que fixemos antes, anoamos a punta do fío. Para facer o nó, collemos o fío por riba do rebaixe, dámoslle unha volta por baixo e a seguir facemos unha revolta e tensamos, quedando un fío para un lado e outra punta para outro. Anoamos fortemente, cortamos e xa queda seguro. Este nó chámase ballestrinque. Agora anoamos o outro extremo do fío no pauciño de 3 centímetros, xusto no rebaixe que lle fixéramos ao principio, para que non escape. Só nos queda montar todo o conxunto. Para iso tiramos polo fío atado e metemos o eixe polos 2 buratos da noz. Tiramos polo fío e xa está montado. Collemos a noz dos 3 buratos e dámoslle voltas á noz fixada no eixe, até que chegue o pauciño ao burato pequeno. Segundo temos así agarrado por esa noz, tiramos polo agarradoiro e deixámolo envolver acompañando co movemento da man. Pola lei da forza centrífuga podemos volver a tirar e enrolarase de novo, rozando contra a outra noz do eixe e producindo un son característico. E a xogar co voso rinrán!